pues, segunda entrevista que facemos en Galicia Cara Ayuda, non podía ser de outra forma, no meu caso, para facerle a alguén moi especial. Como sabéis, pues, falamos en todo, falamos de gastronomía, falamos de cultura, falamos de arte, falamos de todo. Hoxe vamos a centrarnos esencialmente na cultura e esencialmente nunha persoa que, pues, para que se faga unha idea, recentemente galardoado ca medalla Castolao, para min das máis merecidas, e que acabo de publicar un libro e que acabo de cumplir, acabo de publicar un libro ca súa vida, que non é unha bibliografía dito así, senón que son uns amigos que escribiron e que contaron o que todos pensaban del, e curiosamente todo o que dicían era bo. Estamos a falar de Xesús Mato, estamos a falar do, esencialmente, para que se centre a xente que nos sigue, do creador de Fuxen os Ventos, do home que tamén puxo en marcha a emisora da cadena Copia en Lalín, tamén empurrou e moi duro para sacar a flote a emisora da mesma cadena en Lugo, creador tamén da Auxilia, promotor incluso no seu momento de vivendas para xente desaparecida, tamén de cantos na montaña, tamén levando, bueno, o alcume que ten a sotana voadora, como dicían na súa presentación, e para min, a marxen de ser un amigo, pois, como di outra das cancións de Fuxen os Ventos, para min é unha persoa que reúne tres cousas, que é un neniño, un vello e un cantar. Reúne as tres cousiñas. Moitas gracias. Don Xesús Mato, moi boas e moitísimas gracias por abrirnos as portas da súa casa. Eu vamos a agradecer incluso pois, que se fale en serio un poquinho da cuestión, que son accidentes que pasan na vida, pois, a saber dar alguna resposta ao momento que ves unha necesidade. Non? Entón, que as chances é que realmente a mí quero máis xente, quizá moito por eso, eu tamén lle quero a sociedade, pero isto me dice que hay cierto tiempo, hay cierto espacio en el que siempre estuve muy liado, ¿no? Entonces, quiere decir, estoy muy agradecido también a la sociedad en general, que fue demasiado cariño que me están dando, que me está dando, continuamente sorprendiendo. Pero ya no pido tanto, pido que un poquillo que se venga, que se vea la necesidad de Galicia, sobre todo, porque estamos viviendo, tocamos un tempo precioso tamén de evolucionar neste país, pasamos un pouco de miseria, quizá pues, a gran grandeza, porque somos almas moi nobles os galegos, iso está clarísimo aí, non? Entón, eu tiña experiencia, e pasei casi por todas as circunstancias de vida que pode pasar un cura, digo, por varias parroquias, sobre todo na montaña, no valo, estuve en toda a zona, non? E tocou unha etapa tremendo do proceso dos medios, entre a escala España, por exemplo, eu tuve unhas oportunidades fantásticas. Incluso me quixeron levar para Canarias, eu tuve un negro porque non quixen ir, claro, foi solamente unha temporadinha, pero quero dicir, a tempo da radio, que tiñamos unha emisora, a Iglesia que pode ter unha emisora, e que a emisora se aportou ben, que se aportou para ser aí a que realmente informe. Con certa garantía que a xente pode estar segura que o que decimos é constatado, non é inventado, non é revelado, non? O sea que en todas foron un montón de cosas. Eu nací en toda a etapa da emisora que se montaron en España, estaba case presente, e incluso físicamente, non? Quer dizer, foi unha etapa que eu estuve a punto de quedar en Madrid, pero non quixen tampouco, non quería salir de aquí. Entón, quer dizer, houve esa loita interna que creo que elegín ben quedarme aquí e ir á montaña primeiro a vivir desde dentro, non do ídolo, non? Tenho 26 anos na montaña, ou seja, pero traballando, ou seja, desatando tamén a miña vocación musical, se quere, non? É que decía, o sentido da vida, en Galicia cantou sempre e seguía cantando en cursas penas, ou seja, non faz falta ir a Rosalía, senón, ou seja, sencillamente os músicos, como cantou, sempre tivo que chorar un pouquinho, o sea, eu comprendi mellor a Rosalía que algo había que chorar, porque fixeron moitas, abusaron moitas de nós tamén, non? Entón, quizá, terminamos sempre eternos emigrantes, primeiro a América, toda a cosa, a etapa aquela, que vivino un pouquinho, con varias veces a lá, toda a cosa, e depois no país, no propio país, tuve que marchar a Barcelona, sobre todo, donde había tal, en mitad de progreso en la montaña, tenía sombra de Barcelona. A xente útil do país, quer dizer, vivín
a emigración tamén desde dentro, desde fora un pouquinho, non? A etapa de vida que me tocou vivir foi preciosa, non? O sea, foi complicada, houve moitos cambios, un poucos anos, non? Desde os anos 60, 70, hasta ahora houve moitísimos cambios no país, non? A Galicia me deron en todos os sentidos, sobre todo en que se honrase fora do país. Xa sabía que eran moi traballadores, tanto que foron a América como se repartiran por Barcelona, Bilbao, tal cosa, foron galegos, pois, sempre se sementando, pois, gana de traballar e de xudar ao mundo, non? Expuxo tamén, non? Entón, eu vivi un poquinho ese ambiente tamén, non? Tanto na América como en España, non? Por exemplo, que deron, agradezco moito a vida ao Señor, que poder estar neste medio, especialmente da radio, que paramos que a xente nos escoltase, moito que nos escoltaron moito, non? E sobre todo musicalmente, Galicia é un pobo, sempre dixen eu, é un pobo de músicos. Así, somos todos músicos, o pro abuelo, o pro tío, o que sea, todos temos algo de familia, así. É dicir, seguimos músicos todos, prácticamente. Precisamente de música, vamos ao ano 72, remontámonos un poquinho antes. Sí, para mí foi un ano interesante. Falamos da San Lucas, falamos do grupo Folk 72, falamos, contanos en primeira persoa como foi o nacemento do que hoxe é unha lenda da música galega internacional que fuxemos. Bueno, creo que no fondo, foi algo que ben como un nacemento, quizá, non? Son de familia de músicos tamén, non?